Hoxe daba 3 metros e medio, 3. Pero bueno, parece que hai algo máis. E menos mal que non hai vento. Xornada xa ves, non trova nada. A maré xa foi de noite, hasta as 9 non se vía. Este ano son o máis vello daqui desta banda, desta petrolea. Non é como a do PSOE, non? Pero son o máis vello e nunca houve un ano tan miserable como este. Xa desde verán, noviembre nada. E diciembre, estamos a mitad de diciembre, pasados, e isto é unha miseria. Un cuarto de hora ou máis. Non se pode chegar abaixo que se ve. E por mañá está bastante peor. E vou pasado igual, vou pasado igual. Creo que vai ser unha campaña bastante mala.